foran bonitas de distintas alturas e fins. Os romás dicían fonte, e desa palabra vén o galego fonte, así como o que se encarga da a carne é o carniceiro, e o que fai o pan é o panadeiro, o que se encarga de facer as fontes era o fontaneiro. A historia da fontanería non é recente, remontase ao Imperio Romano, cando se comezou coa construción de acueductos de pedra para conducir a auga hasta os palacios dos seus emperadores e aos seus famosos baños. Tamén se construían cloacas para a recollida e o desaloxe das augas residuais. Nos século XIX comezase a utilizar as truaxes de ferro soldadas con bases, petas e accesorios metálicos, plásticos, cerámicos e de outros materiais de sistemas de calefacción, conducción de auga e desaugue. Abre rozas nas paredes e chans para colocar tubases e accesorios, axudados de ferramentas de mano mecánicas. Podes dicirnos cales son as ferramentas? O martelo e cisel e as mecánicas? Os taladros que facen os taladros, verdad? Cortan e roscan tubases mediante o emprego de cortadoras sobre os condutos por medio de parafusos, pernas, empalmes, adhesivos, soldadura, tornado e suntas para cableado. Pero iso, podes ensinarnos algo que tes para soldar? E que era eso? O estaño, verdad? Vale. Para soldar non empregan pegamento normal. Derreten ese estaño e van poñendo polos bordes das tubases para pegalas. Instalan e reparan dispositivos como fregadoiros sanitarios, bañeiras, depósitos de auga quente, calefactores, lavalouzas, unidades de evacuación de liso, una mangueira e un sopes. Alicates serven para coller e suxeitar os cestos nudos ou para cortar arames, chapiñas delgadas ou cousas para... Chave fisa empregase para apertar elementos aparafusados mediante parafusos ou torcas con cabezas hexagonais. A chave axustable ou inglesa serve para apertar ou afrouxar torcas e parafusos grazas á súa apertura axustable e permite adaptarse a diferentes medidas. Chave regulable rifa. A chave Stilson, chave para tubos ou chave rifa. É unha chave ajustable Chave de paso. Todos os fregadeiros e incluso os lavamans que temos aquí no cole debaixo levan esta chave de paso. Entón, se vemos que unha billa perde, temos simplemente que xirar a chave de paso. E así xa non perde nunca máis. Tanto eso como unha cisterna, vale? Debaixo do lavadoiro temos esta chave de paso, incluso debaixo dos váteres.
palabra.